Fala que fala, volveu ás aulas. E esta segunda tempada consolidouse como unha das grandes apostas da radio educativa e xuvenil en Galicia. Da man de Radio Líder e coa colaboración da Secretaría Xeral da Lingua, percorremos Galicia enteira levando o galego dun xeito fresco, divertido e participativo. Durante meses, a nosa unidade móvil visitou centros educativos onde a radio, a música, o humor e, por suposto, o alumnado foron os auténticos protagonistas. Comezamos no IES Luís Seoane de Pontevedra, nun programa cargado de risas xunto a David Amor, que compartiu co alumnado o seu humor e tamén o seu amor pola lingua galega. E San Cristobo de Cea, no CPI Virxe da Saleta, vivimos unha mañá chea de xogos, retranca e aprendizaxe da man do escultor ourensán Acisclo Manzano. O Fala que Fala chegou tamén o IES Francisco da Viña Rei de Monforte de Lemos, cun programa marcado pola participación e o talento novo, acompañado da artista plástica Ana Isabel Álvarez Goyanes. En Teo, no IES Cacheiras, vivimos unha edición inesquecible coa visita do artista Mondra, ademais da alcaldesa de Teo, Lucía Calvo de Laúz, e do secretario xeral da Lingua, Valentín García. Vigo tamén falou en galego desde o IES Castelao, demostrando que o galego ten futuro e moito ritmo nun programa no que participou o alcalde da cidade olívica, Abel Caballero. En Ribadavia, dende o IES O Ribeiro, puxemos en valor a identidade, a cultura e a creatividade do alumnado coa participación de María del Pilar Núñez, directora do Museo Etnolóxico. Friol converteu a radio nun auténtico espazo de encontro no CPI Doutor López Suárez, cun programa no que participou Rafa Casanova, presidente do Friol Club de Fútbol. E pechamos esta gran ruta no CPR San Xosé de Cluny en Santiago, cunha edición especial para despedir unha tempada inesquecible, acompañados de Xosé Luis Regueira Fernández, presidente do Instituto da Lingua Galega, e unha vez máis de Valentín García. Ao longo desta aventura non faltaron os concursos, os retos lingüísticos, as entrevistas, as recomendacións culturais, ni tampouco a mellor música galega. Porque Fala que Fala non é só un programa de radio. Tamén enchemos as redes sociais de reels con recomendacións en galego, así como coñecer as palabras favoritas en galego creando o noso Diccionario Galego da Líder para que soen durante toda a nosa programación. Grazas a todos os centros, profesorado, alumnado, convidados e colaboradoras que formastes parte desta segunda tempada. Isto foi Fala que Fala.